Saben cantas persoas dependentes estaban atendidas en Galiza cando gobernou durante 16 anos o goberno do Partido Popular con Fraga? Cero. Saben cantos centros de día da Xunta de Galiza públicos había en Galiza cando gobernaba o Partido Popular con Fraga 16 anos en Galiza? Cero. Saben cantas escolas infantís titularidades da Xunta de Galiza había cando gobernou Fraga e o Partido Popular durante máis dunha década neste país? Cero. Tuvo que ser o Bloque Nacionalista Galego quen fixera a Lei de Servizos Sociais de Galiza e unha rede pública de coidados, de atención ás persoas maiores, de atención á infancia para garantir o dereito fundamental da xente deste país. Porque en 16 anos sobraulles tempo para firmar convenios con empresas privadas que xestionasen a rede pública de residencias, para privatizala de novo vendendo Sogareso o que logo foi Geriatros e máis tarde Domusvi. Sabe cal é a realidade deste país, señora Arias? Que hai 1.500 persoas, non que se invente o Bloque, 1.500 persoas con toda o trámite da dependencia feita, cunha praza de residencia pública concedida e recoñecida por lei, e que non teñen acceso a ela porque non hai prazas, nin en residencias públicas, nin en residencias privado concertadas. O que está pedindo o Bloque é que se amplíe esas residencias públicas, que se amplíe a rede pública para non facer do dereito a unha vellez digna un lucrativo negocio para un puñado de empresas e si un dereito fundamental para o conxunto da poboación.